y dende onte a 7 da tarde aquí os compañeiros Arancha e José Antonio decidiron contar a opinión pública, como xa o fixeran aí atrás, o que lles estaba pasando na súa vida, e consideran que ten que haber unha resposta social importante que permita que no futuro ningunha familia, ningunha nai, ningún pai desta cidade volvan a pasar por os sufrimentos que eles están a pasar. Eles se viñeron de Barcelona, que tiñan ali traballo, o compañeiro, pero lle quedaba un mes de contrato que xa estaban acabando. En ese momento lle morreu a abuela e decidiu que se tiñan que vir para Vigo porque se quedaban sin traballo ali. Aquí non foron capaces de atopar un traballo como eles pensaban que podía pasarlle. Dende aí, en diante, empezaron a ter unha serie de problemas en cadena que non puderon soportar sin ir buscando algunha solución. Se dixeron aos servicios sociales do Concello de Vigo e Xunta de Galicia e solicitaron unha renta de integración social de Galicia. Unha renta que, como todas e todos os que estamos aquí, sabemos que están destinadas a ofrecerlo a personas que teñen ingresos cero, ou sea, nada de nada. Bueno, nos decimos que Arrisgas debe ser unha oportunidade para as personas que non teñen ingresos para que teñan ese mínimo que non cubren as súas necesidades básicas, pero que lles garante ter algo, en principio, para desde aí levantar cabeza. Bueno, pois, conseguir esta renta de integración social de Galicia, que debía de ser un acto administrativo con diagnóstico no mismo momento e resolverlo nunos días ou como moito nun mes, a eles este tempo levan 9 meses esperando por esta renta de integración social de Galicia. Por que pasa isto? Porque a burocracia que hai que usar para ter unha renta de integración é moi alta, pero ao mismo tempo Xunta de Galicia e Concello de Vigo non teñen o personal suficiente que podan atender as personas aquí e agora, facer o diagnóstico e atender esas necesidades en ese momento. E, por lo tanto, levamos moitos anos dicindolle ao Concello de Vigo e Xunta de Galicia que teñen que falar entre eles e facer un auténtico plan de xustiza social, onde a xustiza social se entenda como as ausencias sanitarias, que non se pode esperar meses e meses para darlle unha solución a persoas que están empobrecidas contra a súa vontade, que non atopan traballo. E que pasa? Que cando vas a unha traballadora social, tardan un mes en darche a primeira cita. Vas a esa primeira cita e despois te mandan ou te piden unha serie de papeles para que demostres que estás na situación que dices. A partir de aí te volven a dar outra cita para dentro dun mes. Xa van dous. Despois, a traballadora social de base ten que facer unha visita domiciliaria para poder constatar que o que está pasando é así. E en eso, no Concello de Vigo, están tardando 3 meses. Por lo tanto, aí van xa 5 meses. É intolerable que a familias con nenos pequenos, con nenas pequenas, que cando saben que están en esta situación de ingresos cero, que non sean capaces de entender que teñen que aumentar no posible o número de... Competencia desleal. Pero bueno, aquí collemos todas e todos. Bueno, por eso estamos a decir que as políticas de pobreza social, tanto por parte da Xunta de Galicia como do Concello de Vigo, teñen que contratar a moitas máis traballadoras sociales que podan recibir en poucos días ou en poucas horas. Tamén os servicios sociales debían de funcionar polo menos de mañán e de tarde, porque se era unha forma de estar atendendo a xente. Debía haber unha oficina de servicios sociales de urxencia donde unha persona que vai a contar a súa situación sea recibida en 24 ou en 44 horas. Por eso, a experiencia que tuvieron os compañeros en estos momentos tuvieron unha demora de 11 meses. En esos 11 meses, ao quedarse sin poder vivir nunha vivenda, resulta que tuvieron que marcharse á calle. En esos momentos tuvieron que pactar ca Xunta de Galicia de que lle colleran a 2 pequenos e os tuveran eles tutelados mentras eles están en esa situación. É moi difícil vivir en esa situación.
e cando estás desexando cuidar, protexer, mimar, incluso equivocarte cos teus nenos pequenos, non os tes a teu lado. E tes que estaros deixando que unha administración xos tutele mentras ti non atopas unha solución a este tema. Por eso, ao mesmo tempo que pedimos que se milloren, que se faga unha revolución nos servicios sociales de justicia social, ao mesmo tempo que se poña en marcha un parque de vivendas sociales en réximen de aluguer entre o Concello de Vigo e Xunta de Galicia, ou Xunta de Galicia e Concello de Vigo. Estamos fartas e fartos de que se vos ten os trastos á cabeza dicindo que quen ten as competencias. E resulta que si se presentaran unhas oposicións para un simple posto de auxiliar da administración, o alcalde de Vigo ou a concellera de Políticas de Benestar Social suspenderían esas oposicións, porque son capaces de decir que o Concello de Vigo non ten competencias en benestar social, ou son capaces de decir que non teñen competencias en vivendas sociales. Non hai máis que ler a normativa actual vixente da Comunidade Autónoma e a Lei de Réximen Local do Concello de Vigo para ver que son dúas administraciones que teñen competencias compartidas en políticas de benestar social. De cara a fora se pelean, discuten e se botan as culpas. De cara adentro siguen vivindo como eles queren, de alguma maneira ocultando a pobreza. Os pobres, precisamente, ou máis que os pobres, a xente empobrecida, normalmente non queren aparecer nos medios de comunicación para contar a súa situación. E as administracións abusan desto, porque saben que en xeral as persoas que están nesa situación non queren contar que é o que lle está pasando, porque lle dá vergonza, porque se senten culpables ou porque temen a ser xuzgados pola sociedade ou polos seus entornos. Por lo tanto, é importante que, como hoxe, e é de agradecer que estamos aquí un nutrido grupo de persoas que seamos capaces de seguir saindo á rúa, de estar 24 horas nunha plaza pública dicindo que non pedimos, sino que exiximos que haya un plan municipal e autonómico de vivendas para todas as familias que o precisen, que se deixen de discutir a través dos medios de comunicación, que se senten a falar e que pacten esas políticas. Se fala que o Concello de Vigo ten debe de acero, que é un dos concellos máis ricos de España e posiblemente, outro día decía o alcalde, tal vez dos que está máis saneado de Europa, dice él. Bueno, pois queremos unha cidade fermosa por fora, pero tamén por dentro, porque esta cidade tan fermosa, dentro das edificacións en ruínas, están vivindo en choupanos, en forma inhumanizada, un montón de personas que esconden a pobreza. Moi poucos serían os que viven así porque queren. Por lo tanto, non escoitemos esa nova forma de reaccionaria de empezar a odiar aos pobres, a non quererlos ver, a quitarlos do corazón da cidade. Por eso quixemos venir aquí a esta plaza que está no corazón desta cidade, nesta farola que acolleu a centos de xóvenes, tanto mulleres como homes, no 15M, que estuveron protestando porque querían unha sociedade distinta, porque estaban indignados. Pois nós, os que estamos hoxe aquí, tamén estamos indignados. E exiximos ao alcalde de Vigo que nos reciba, que nos fale, que os chamen, que os acariñen, que os protexan, que os cuiden, que os respeten e que se deixen de faltar a verdade dando información que non ten nada que ver ca realidade. Muchas veces estamos pensando que mentir sabemos que non é un delito, pero cando se perxudica a terceiras personas pode se convertir en un delito. E o alcalde está dicindo que estas cousas non pasan nesta cidade. Esta mañán, nunha rolda de prensa, dixo que o Concello xa estaba axudando a esta compañeira e este compañeiro. Bueno, pois a axuda que nestes 9 meses lle deu o Concello de Vigo foi que durante 3 meses lle diron 150 euros ao mes para alugar unha habitación aquí en Vigo. Con 150 euros ao mes non podes alugar unha habitación para 2 adultos. Lo que colles é que entras nun piso patera, nun hostal que non reúne condiciones para vivir en eles, que teñen humedade,
que non se pode vivir en eles porque vive demasiada xente, porque hai un cuarto de baño para 10 ou 15 persoas que teñen que vivir xuntas, non porque elixiron vivir xuntas, sino porque a realidade da injusticia social os levou aí. Por lo tanto, o alcalde non pode decir que os está axudando dando esos 150 euros ao mes. E outro día, despois de haber salido eles nos medios de comunicación, os chamaron do Concello para darlle o cheque de alimentación. Por lo tanto, é certo que o alcalde, que o Concello de Vigo, que axuda, pero axuda tan pouco que non chega para vivir. E a Xunta de Galicia, igual ou peor, dá o mismo. Nos o que decimos, que como teñen competencias compartidas, que de unha vez fagan unhas políticas de justicia social que permita que ningunha mai, ningún pai, ningunha aboa teñan que desprenderse dos seus fillos, dos seus netos, porque non os poden manter no seu entorno, que é o sitio onde teñen que estar, e incluso moitas veces equivocarse na educación. Porque posiblemente o que coste manter a estos nenos retirados da súa nai ou do seu pai, con esos cartos podían estarlle pagando unha vivenda social. Por lo tanto, por eso hemos estado aquí estas 24 horas, e cada vez que haya un testimonio tan claro da injusticia social que se está facendo, hai un grupo de personas moi importantes en esta cidade que, a pesar dos pesares, vamos a seguir insistindo. Aquí en Vigo parecía que era imposible que houbera un albergue municipal para personas sin teito. Estuvemos 12 anos pelexando para que houbera un albergue. A verdad que se tardou moito. Moitos sin teito quedaron polo camiño. Houve mortes prematuras. Pero ao final conseguiuse que aquí en Vigo, inda que non é suficiente, que haya un albergue. Pois non soñamos que algún día en esta cidade haya 300, 500 ou 1000 vivendas das administracións públicas repartidas por toda a cidade, porque non queremos guetos, para que estas persoas, o primeiro día que entran en unha situación de paro e non teñen traballo, e van a falar unha administración, que non teñan que oír decirlle: pois si ti vas para un choupano, tesnos que entregar aos teus fillos. Isto é insoportable, é inhumano. E así, estas persoas, ademais de vivir en esta situación extrema de pobreza, malviven todas as noites soñando o día que van a poder volver a acariñar nas súas casas aos seus fillos. Hoxe, eles están aquí con a ilusión de que han recibido o apoio de centos de persoas que viñeron a falar con eles, lle colleron o teléfono, lle diron algunha esperanza de que iban a falar con algún coñecido ou alguna coñecida para ver se consiguen un posto de traballo. Pois en estas levias andamos. Queremos agradecer ou darnos as gracias mutuamente todos os que estamos aquí, porque onte estuvechedes aquí con nós, esta noite recibimos moitas visitas, e tamén, en forma especial, a Arancha e a José Antonio, que lle votaron eso que hai que votarlle na vida, e dixeron: si seguimos metidos en este choupano, morremos aquí. E, por lo tanto, posiblemente, esperemos que estos días, con este revulsivo, alcancemos alguna cousa para eles, pero eles o dicen no seu escrito: non queren eso solo para eles, o queren para os centos de familias que están pasando por situacións parecidas. Perdonar que me alargara un pouco, pero bueno, xa que estamos juntos, pois falamos. Gracias.